Tumbas abertas, caixas fúnebres tiradas polo chan e mesmo restos óseos esparexidas polo Camposanto. Así quedou o cemiterio de Castiñeiras, en Ribeira. En total, 7 tumbas profanadas. Foron os veciños os que deron a voz de alarma a primeira hora desta mañá ao atoparse con esta escena. Que tal, saúdos? A Policía Nacional se investiga o acontecido. Dentro duns minutos poderán escoitar aquí nas Novas a unha familiar dunha das 7 tumbas profanadas. Agora imos cos titulares. Galicia vai continuar no nivel máximo de restricións. O Comité Clínico considera que non hai melloría suficiente como para comezar a desescalada. O último usuario da residencia de Ribeira que permanecía con COVID recibe a alta. O centro deixa así atrás un gromo que se saldou con 14 falecidos. Pontevedra retira todas as honras ao rei emérito. O goberno local aprobou hoxe o cambio de nome da rúa Xoán Carlos I que pasará a chamarse Virxinia Pereira. Pouco marisco na reapertura da campaña marisqueira en Noia. Os profesionais non agardan que a actividade se prolongue máis aló dun mes. O Obradoiro do Hostalaría do Salnés bótase á rúa. Ante as restricións decidiron crear unha xira comarcal con show cookies botando man dos produtos de proximidade. Galicia vai continuar no nivel máximo de restricións. O Comité Clínico reuniuse esta mañá e logo de avaliar os datos que deixa a pandemia considera que non hai melloría suficiente como para comezar a desescalada. A reapertura da hostalaría, as reunións con non conviventes e a recuperación da mobilidade volverán valorarse na reunión do vindeiro luns. Este mércores si haberá un pequeno alivio, o comercio poderá recuperar o seu horario habitual e retomaránse as actividades culturais. A desescalada comeza tímida en Galicia. Este mércores o comercio poderá recuperar o seu horario habitual, aínda que os centros comerciais seguirán pechando as fins de semana. Terán que facelo, iso sí, respectando unha capacidade máxima do 50% no interior. Tras a reunión, o Comité Clínico decidiu manter as restricións máximas en todo o territorio. Manter a Galicia en máxima restricción, algo máis de tempo para consolidar a melloría alcanzada nas últimas semanas. En segundo lugar, prepararnos mentras para a apertura que pretendemos facer gradual, a modiño e coa máxima seguridade que sexa posible. Tamén haberá alivio nos eidos deportivo e cultural. Poderán reabrir as instalacións ao aire libre e a competición federada autonómica e bibliotecas, museos e cines e teatros retomarán a actividade cunha ocupación do 30%. Eu quixera abrir moito máis, pero non podo. Quixera abrilo máis rápido, igual que a maioría de todos vostedes, pero non podemos. Nin podo nin podemos. Os datos da pandemia son mellores, pero a melloría é insuficiente. Por iso, o Comité Clínico decidiu agardar e a desescalada non chegará aínda á hostalería, as reunións con non conviventes e a mobilidade entre concellos. Ademais, a Xunta traballará co sector hostaleiro para definir un protocolo de cara á reapertura que contemple a creación dun rexistro de entrada dos clientes. O próximo luns, día 22, volveremos a evaluar a pandemia e se segue a tendencia a baixa na que estamos, se poderá seguir a desescalada das restriccións que aínda posúe a hostelería, co grado de intensidade e cos ámbitos territoriais en función dos datos epidemiolóxicos de cada un de esos ámbitos territoriais. A partir do 22 de febreiro reanudaránse as clases presenciais en escolas de idiomas e conservatorios. Na universidade será 1 de marzo, despois de facer un cribado entre o alumnado. Abriránse os restaurantes das estacións de servizo para que os transportistas profesionais poidan empregalas de xeito individual. Ademais, iníciase a desescalada nas residencias a partir deste mércores. Os residentes daqueles centros que completaran o ciclo de vacinación hai alo menos 10 días poderán recibir ata 3 visitas á semana con 2 familiares de referencia. Bueno, sobre a campaña da vacinación, Alberto Núñez Feijóo insistiu en que as doses que están a recibir son insuficientes. Pediu máis transparencia ao Estado a hora de realizar o reparto para que as comunidades autónomas poidan mellorar a súa planificación. A Xunta mantén que a vindeira semana comezará a vacinación dos maiores de 80 anos, que estará rematada entre os meses de abril e maio. Membros da Consellería de Sanidade se desplazaron o pasado venres a un notario, levantaron un acta notarial onde se sacou o chou unha letra.
E con esa letra vamos a empezar a vacinar os maiores de 80 anos. Para que non me pregunten a letra que saiu, se non me falla a memoria, dese sorteo notarial é a letra H. Por tanto, empezaremos co primeiro apelido que teña a letra H e así iremos secuenciando ata a Z e despois volvendo a empezar por o principio pola A. Pois falando da vacinación, case 4.400 persoas recibiron xa as 2 doses da vacina anti-Covid. Delas 1.800 corresponden a profesionais e usuarios das residencias e máis de 2.500 son traballadores sanitarios de atención primaria e hospitalaria. Os maiores de 80 anos comezarán a vacinarse o vindeiro día 22. Dentro do ámbito estrictamente sanitario, tanto de atención primaria como de atención hospitalaria, podemos decir que 3.673 traballadores recibiron alo menos unha dose. Dentro destes, temos 2.524 traballadores que xa recibiron a doble pauta, é dicir, teñen a pauta completa, e, por outro lado, nos quedarían como resultado a 1.149 traballadores que lles administramos unha dose e que estarían pendentes de recibir a segunda dose que recibirán dentro do tempo establecido. Imos agora cos datos. A área sanitaria de Santiago e o Barbanza baixou por fin da barreira dos 2.000 casos activos. Tras o cómputo desta fin de semana, rexístranse 1.689 pacientes, cifras moi afastadas dos preto de 3.000 casos que se chegaron a notificar nas últimas semanas. Aínda que tamén baixa, non é tan acusado o descenso dos pacientes hospitalizados. Os centros da área sanitaria de Santiago e o Barbanza rexistran aínda 141 persoas ingresadas, 36 delas na UCI do Hospital de Santiago. A evolución nas comarcas do Barbanza e Muros, Noia é do máis positivo, xunto con Lousame, que xa levaba varias semanas por debaixo dos 10 positivos. Muros conseguiu rebaixar tamén a incidencia acumulada, que se sitúa entre 50 e 150 casos por 100.000 habitantes. Outes baixa tamén ata os 10 casos e Porto do Son e Noia rexistran 15 cada un. No Barbanza, Ribeira segue a cabeza de contagios, aínda que tamén baixa ata os 60, Boiro descende ata os 31, mentres que Rianxo e a Pobra rexistran únicamente 16 e 13 casos respectivamente. E a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés contabiliza hoxe 1.725 casos activos, que son 62 menos ca onte. Iso sí, nas últimas horas rexistráronse 52 novos contaxios, unha cifra semellante á que se viña rexistrando nos últimos días. Ademais, o coronavirus deixou 2 novas víctimas mortais nesta área. Trátase de 2 mulleres de 75 e 82 anos. As 2 estaban ingresadas no Hospital Montecelo e presentaban patoloxías previas. En canto ás hospitalizacións, volve a aumentar a presión hospitalaria. O Sergas confirma hoxe que hai 105 pacientes ingresados, 4 máis ca onte. Deles, 71 atópanse no complexo hospitalario universitario de Pontevedra, 9 no Quirón Salud Domínguez e 3 no Hospital do Salnés. Ademais, 22 doentes evolucionan na unidade de cuidados críticos. Por concellos, Pontevedra confirma hoxe 368 casos, son 29 menos ca onte. En Poio rexistranse 15 positivos menos e o total de contagios ascende a 181. Segue baixando tamén en Vila García, hai hoxe 144 casos, 9 menos. En Sanxenxo hai 5 casos menos, quedan con 109. Aumentan pola contra os positivos en Cambados, hai 5 máis, acadando os 68. E en Vilanova soben ata os 36, mentres que no Grove baixan 2, quedando con 31. A tendencia na curva de contaxios non é a mesma que na presión hospitalaria. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistrou nas últimas horas un aumento nos pacientes ingresados. Esta fin de semana puidemos acceder por primeira vez á unidade de cuidados críticos do Montecelo e comprobar a gravidade da situación. Dende o Sergas advirten que cada vez hai máis xente moza hospitalizada. Por primeira vez dende que comezara a pandemia, unha cámara puido acceder este sábado á unidade de cuidados críticos de Montecelo para mostrar así á cidadanía a realidade que se está a vivir neste hospital. Unhas imaxes que demostran o traballo encomiable que está a realizar todo o persoal sanitario. Estamos en la unidad de reanimación del Complejo Hospitalario Universitario de Pontevedra, en el que todavía están ingresando pacientes críticos COVID. Y por tanto pedimos a todos los ciudadanos que respeten en este momento las medidas que todos conocemos, que son higiene de manos, distancia y mascarilla.
Tras 11 meses de pandemia, o traballo e o esforzo continúan. Nesta unidade de cuidados críticos chegaron a ingresar máis de 5 pacientes ao día e actualmente hai 22 pacientes hospitalizados. Se algo hai que seguir deixando claro á cidadanía é que ninguén é inmune a COVID, xa que este virus non entende de idades. En esta tercera ola hemos visto en estos ingresos en las unidades de críticos pacientes más jóvenes que en las anteriores olas. Y es uno de los puntos que destacaría, que la población joven no es inmune a este virus y la afectación de este virus en algunos pacientes es muy grave y llega a requerir ingreso en unidades de críticos y ventilación mecánica. Y por tanto las medidas que debemos tomar se extienden a toda la población, tanto mayores como jóvenes. O persoal sanitario vive cada día momentos duros e de frustración, pero aínda cando as forzas se desvanecen, hai algo que sempre persiste: a esperanza de sair canto antes desta situación. Un bar de Xeve é denunciado por cuarta vez por incumprir as restriccións anti-Covid. O establecemento pontevedrés foi sancionado este sábado. Os axentes interpuxeron 3 denuncias por unha agrupación de persoas non conviventes, outras 3 por consumo no interior do local e outras 2 ao propietario do bar. Unha por non permitir a inspección e outra por exercer unha actividade hostaleira a pesar de estar prohibido polas restriccións impostas pola Xunta. Con todo, estas non foron as únicas denuncias impostas na pasada semana en Pontevedra. A Policía Local tamén denunciou a outro bar o pasado xoves. Trátase dunha taberna rural de Fragoso na que se puxeron 4 denuncias a clientes por unha reunión de non conviventes, outra ao propietario do local por incumprir as restriccións e outras 5 por non levar posta a máscara. Estas 2 sancións súmanse ás outras 60 que se interpuxeron en Pontevedra dende o 8 ata o 14 deste mes de febreiro. Delas, 25 foron postas dende o luns ao xoves e as 37 restantes entre o venres e o domingo. Por último, nos 10 controis de tráfico que realizou a Policía Local, tramitáronse 27 denuncias, 14 por saltar o peche perimetral, 4 por non levar posta a máscara e 9 por encontros con persoas non conviventes. E durante o ano 2020 a Policía Local de Cambados recibiu 15.000 chamadas telefónicas, moitas delas pedindo información sobre o coronavirus. O corpo fai balance dun ano atípico marcado polas novas tarefas como os controis dos peches perimetrais. Salientan que, polo xeral, a maioría da poboación está a cumprir coas normas. O coronavirus marca a vida en todos os ámbitos, tamén na actividade dos corpos e forzas de seguridade. É o caso da Policía Local de Cambados. Durante o ano 2020, o traballo dos axentes estivo condicionado polo virus e polas novas tarefas que tiveron que asumir. A pandemia marcounos o camiño en todos os sentidos. É un traballo atípico. Alguén como a min que leva 30 anos de servicio nunca pensou que isto pasara deste xeito, que marcara o traballo dunha forma tan determinante. Na centraliña da Policía Local recibiron 15.000 chamadas, moitas delas preguntando información sobre a crise sanitaria e a sucesión de restriccións que se foron impoñendo. Dá pois unha imaxe, unha idea das preocupacións e das dúbidas que podía ter a cidadanía ao respecto da pandemia. Tamén hai que entender que hubo numerosos BOEs publicados, numerosos DOGAs publicados e claro, ante tanto cambio na información e na normativa, é normal e comprensible que a cidadanía chamara aquí para obter máis información. Outra das novas encomendas da Policía Local son os controis de mobilidade. En Cambados fixéronse durante o pasado ano case 340 coa revisión de case 5.000 vehículos. Tan só 120 persoas foron sancionadas por moverse sen causa xustificada, o que dá unha idea do elevado nivel de cumprimento das normas. Caso tamén das inspeccións en locais de ocio e restauración, onde só se tramitaron 20 denuncias. A valoración xeral da veciñanza é boa. Nós non temos non hai grandes queixas. Algúnha denuncia sempre cae polo camiño, pero en xeral a colaboración da veciñanza e a concienciación eu entendo que é exemplar. O día a día no corpo segue centrado na xestión da pandemia, un traballo que na maioría dos casos está coordinado co da Garda Civil. Onte mesmo tuvemos un control conxunto coa Guardia Civil de Tráfico. Eles centráronse máis no seu ámbito concreto, que é o tema do tráfico, e nós nada no asunto do tema perimetral, do peche perimetral e do cumplimento das normas e das restriccións, pero en xeral constatouse que a xente é cumplidora. En Cambados o corpo ten nestes momentos 15 axentes, vaise reforzar como todos os anos coa chegada de auxiliares a partir da primavera.
Tampouco na comarca do Barbanza baixan a garda, aínda así hai quen continúa a infringir as medidas de prevención. Na última semana a Policía Local de Boiro interpuxo 20 sancións, 5 delas por uso indebido da máscara, outras 5 por fumar na vía pública, 3 por saltar o peche perimetral, outras 3 por incumprir o toque de queda e 6 por beber na vía pública. A este respecto, os axentes detectaron que moitas persoas que piden as consumicións para levar acaban reuníndose en plena rúa para consumilas. A Federación Provincial de Hostaleiros de Pontevedra leva ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia o peche do sector. Dende a entidade explican que teñen preparada unha serie de 3 denuncias. A primeira delas, a presentada hoxe, ten como obxectivo conseguir a suspensión cautelar da norma que lles impide abrir. O segundo paso será reclamar unha compensación pola obrigatoriedade de reducir a capacidade e os horarios. Finalmente, a terceira refírese aos peches perimetrais e o prexuízo producido no sector hostaleiro. Na capital pontevedresa, a Asociación de Hostaleiros amosouse partidaria desta denuncia. Aseguran ademais que levan semanas estudando adoptar medidas deste tipo. Imos agora cunha boa nova. A residencia da terceira idade de Ribeira está por fin libre de coronavirus. Esta mañá recibía alta o último usuario que permanecía con resultado positivo. Un mes despois de detectarse o gromo, o centro xestionado por DomusVi dá por superado este brote que se saldou con 14 persoas falecidas. O 7 de xaneiro saltaban as alarmas ao detectarse os primeiros infectados na residencia de Ribeira, que ata o momento conseguira manter a raia a COVID. O gromo, que inicialmente contabilizaba unha vintena de casos, estendeuse con celeridade, chegando a sumar preto dun 100 de infectados, entre traballadores e residentes. Moitos dos usuarios puideron permanecer no centro ribeirense, mentres que outros foron trasladados ao Cegadi de Santiago para garantir unha mellor asistencia e facilitar as condicións de illamento. Aínda que a maior parte evolucionou favorablemente, houbo que lamentar un total de 14 falecidos ao longo destes preto de 40 días. Tras recibir a alta a semana pasada, o último dos traballadores afectados, hoxe retirábase do cómputo o último residente que permanecía con PCR positiva, dando así por pechado o gromo. Tumbas abertas, caixas fúnebres tiradas polo chan e mesmo restos óseos esparexidos polo Camposanto. Así quedou o cemiterio de Castiñeiras, en Ribeira. Ampliamos de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. A Policía Nacional investiga o suceso acontecido a pasada noite no cemiterio parroquial de Castiñeiras, en Ribeira. Un grupo de descoñecidos accedeu ao Camposanto e profanou 7 sepulturas. Foron os veciños os que deron a voz de alarma a primeira hora desta mañá ao atoparse con esta dramática escena. Tumbas abertas, caixas fúnebres tiradas polo chan e mesmo restos óseos esparexidos polo Camposanto. Este foi o dramático escenario con que se atopou unha veciña da parroquia de Castiñeiras, en Ribeira, cando esta mañá se achegou ata o cemiterio do Bo Pastor. A miña mañá dixo unha amiga miña, ai Manolita, mira, estuve ali, e ela veu a caixa, pero pensou que estaba o enterrador a quitar as cenizas, sabes? Que morrerá alguén para meter no nicho, pero non, estaban ali, despois xegueu máis para baixo, que en baixo foi onde había moitísimas, as caixas todas fora. Tras decatarse do acontecido, deu aviso inmediatamente á Policía Nacional, que procedeu a precintar o recinto e iniciou a toma de mostras para dar cos autores dos feitos. O primeiro paso foi identificar as familias dos nichos e tumbas profanadas, para o que precisaron da axuda de algúns veciños do lugar, que horas máis tarde aínda non conseguirán repoñerse do presenciado. E a miña policía dixome se conocía a eses familiares, entonces funlle dicir onde estaban xa os defuntos ali. E sí, aquilo é de pena, dá moita pena iso, ver así eses corpos todos. Hasta estou a temblar porque vin aquelo e digno de ver, sí. Eu non me explico quen pudo facer isto. Quitaron as caixas, quitaron os corpos para fora. Algúns estaban os corpos, as caixas non estaban ali. E quitaron cenizas tamén. Non me explico para que querían facer isto, A pesar de que a primeira hora da tarde xa deran aviso a todos os afectados, as inmediacións do cemiterio rexistraron durante toda a xornada un constante ir e vir de xente que acudían na busca de información por se algún dos seus defuntos fora obxecto destes actos vandálicos. A mí non me llamaron, yo me enteré por la empresa, por el teléfono, y fue cuando nos presentamos aquí.
pero al llegar aquí no nos dejan entrar, no sabemos si seremos afectados, si no, nos dijeron que los afectados que estaban llamados, pero claro, yo sin verlo non lo sé. Si resultou afectada, por exemplo, a familia desta veciña que, ademais da dor pola profanación da tumba da súa sogra, amosaba a súa indignación ante a posibilidade de ter que facerse cargo dos gastos polos danos ocasionados. Nos enteremos por un familiar que le avisaron la policía. Muy mal lo estamos pasando, porque tienen que levantar las tapas. Muy mal. Y ahora la dueña de ahí no se quiere hacer cargo. No se quiere hacer cargo, que quiere que lo paguemos nosotros. Nosotros no vamos al mercadillo e non tenemos nada, lo tiene que pagar ella. A policía traballa na investigación dos feitos para esclarecer os motivos que puideron levar a tan terrible suceso. Polo momento, non se descarta ningunha hipótese. Bueno, increíble, dende logo. Seguimos con máis asuntos de actualidade. Marchamos agora ata Pontevedra porque ali o Concello aprobou hoxe os orzamentos municipais deste 2021. Fixo nunha sesión plenaria na que tamén se debateu o cambio do nome da rúa Xoán Carlos I, unha avenida que vai pasar a coñecerse agora como Virxinia Pereira. Pontevedra converteuse hoxe na primeira cidade galega que retira todas as honras de Juan Carlos I. O Concello decidiu eliminar o seu nome desta rúa, unha vía que pasará a coñecerse como Avenida de Virxinia Pereira. Por fin imos oficializar un acto de xustiza, un acto de decencia e un acto de hixiene democrática. Por unha banda, eliminamos do nomenclator de Pontevedra o nome de Xoán Carlos I, expulsando da honra do que supón ter unha rúa na cidade co seu nome. E por outra banda, a memoria histórica e o feminismo van ocupar ese espazo, conquistarán un lugar da cidade un máis dos que xa ten conquistado por dereito e por xustiza. A decisión de retirar o nome de Juan Carlos I desta avenida aprobouse hoxe en pleno, a pesar do rexeitamento por parte do Partido Popular e do concelleiro non adscrito Goyo Revenga. Os populares aseguraron que este feito tomouse en base a informacións periodísticas e lamentaron que o goberno local faltase así ao respecto ao rei emérito. Pontevedra empieza a ser conocida más por sus insultos y agravios que por sus virtudes. Aquí, en este pleno, se nombró persona non grata a un presidente del gobierno de esta ciudad. Decisión que no dudo que fue caldo de cultivo para que después en nuestra ciudad hubiese una agresión que tristemente todos observamos. Y ahora se hace y se falta al respeto al rey emérito. Y hablamos aquí de lo que se habla es del insulto del Pleno de Pontevedra. O malestar dos populares medraba ao ritmo que avanzaba o pleno. Un cabreo que rematou coa aprobación dos orzamentos municipais de 2021. O goberno local defendeu ditos presupostos, a pesar de que o Partido Popular asegurase que había numerosos erros na súa presentación. Uns orzamentos que teñen, como non podía ser de outro xeito, pois a COVID e a xestión da pandemia moi de fondo, non? Pero tamén pretenden ser uns orzamentos de futuro, os orzamentos da reactivación económica, os orzamentos do futuro da nosa cidade. Es verdad que esta tramitación es ilegal y presenta un defecto de forma tan grande, que cualquier empresa o cualquier persona que haga una reclamación al contencioso administrativo va a tumbar los presupuestos. Finalmente, tanto o cambio da rúa Juan Carlos I como os orzamentos municipais foron aprobados os secos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Tamén en Pontevedra o Concello vai reforzar a xestión do Plan Supera 21, vai no facer incrementando o persoal e os recursos destinados a este programa co obxectivo de facilitar e axilizar a tramitación destas axudas económicas, unhas subvencións destinadas aos sectores máis afectados pola pandemia. O que vamos a incorporar sería unha figura dun técnico ou dunha técnica e dúas persoas que van a realizar tarefas administrativas. Con isto que pretendemos é, como digo, impulsar este Plan Supera 21, co que pretendemos xa plantar cara definitiva aos estragos da COVID e iniciar este futuro de recuperación e de reactivación económica e pretendemos pois sermos máis áxiles e que as axudas cheguen o máis antes posible a xente que as precisa.
En Portonovo deteñen os presuntos autores dun roubo con forza nunha vivenda habitada. Trátase de dous veciños de Sanxenxo de 26 e 37 anos con antecedentes policiais. Os feitos producíronse na tarde do pasado sábado nunha céntrica rúa da localidade. Mentres un deles vixiaba dende o exterior, o outro accedía á vivenda forzando unha fiestra. No interior foi sorprendido por un dos habitantes da vivenda que se encarou co asaltante e que provocou a súa fuxida. Iso sí, levou antes dúas carteiras con 150 euros en efectivo e obxetos persoais. A rápida posta en marcha do dispositivo de busca da Policía e da Garda Civil permitiu localizar a un dos fugados que aínda levaba parte do roubado. O segundo ladrón foi detido onte á tarde. As dirixencias remitíronse ao xulgado de Garda de Cambados, o que terán que acudir os detidos cando sexan requiridos. Interinos da Administración Pública manifestáronse hoxe en Pontevedra para exixir a fin do abuso de temporalidade. Os traballadores públicos en fraude de lei exixiron a creación dun pacto de Estado contra a precariedade que están a vivir, unha situación que afecta a máis de 800.000 persoas en toda España. A concentración tivo lugar na Praza da Peregrina, pero tamén se levou a cabo noutras cidades do Estado. No acto, os interinos denunciaron a súa situación e exixiron ao Goberno unha solución ao fraude laboral o que levan sometidos durante décadas. En definitiva, que se adopten, políticas de loita contra a fraude na contratación e contra o abuso da temporalidade no sector público. Os mariscadores de Noia volveron esta mañá a traballar nas autorizacións da confraría. O resultado nesta primeira xornada apunta ao pesimismo ante a escaseza de marisco agravada polas chuvias das últimas semanas. Cumpríronse as malas expectativas e a volta ao traballo dos mariscadores de Noia constatou a escaseza de recurso, especialmente de berberecho. Hecho moi pouco. Japónica, penso que todo o mundo colleu o tope, a japónica. Babosa pouca, fina pouca, berberecho pouco. E berberecho hai pequeno, pero non hai moito que non dá a talla, igual unha persona colle 2 kilos, máis ou menos 2 ou 3 kilos e nada máis. Que nos colle os 3 kilos, hai quen colle 1 kilo e 2, e colle un pouco máis babosa, a flote, bueno, pero máis ben a japónica, ben os topos, outros moi pouco, non? Tampouco axuda tampouco a mortandá e as riadas que tuvemos, porque hoxe detectouse un pouquiño máis mortandá no tema de babosa e máis japónica, porque, bueno, os xoves abriron as comportas por o venres, abriron bastante, 1 metro e algo, tocou un pouquiño máis a xapónica, sobre todo a babosa, non? Xa partían dun mal escenario cando botaron o peche tras a campaña de Nadal, que se veu agravado pola mortaldade do marisco ante a abundancia da auga doce. Nada fatal, pero xa sabíamos como iba a ser, porque xa acabamos mal. Entón, o empiece tamén é mal. Isto tiña que cerrar para a próxima campaña, terá algo así. Nada, así non temos nada. Ademais, o que morreu xa non había, e o que morreu xa non queda nada. Queda a playa, pero sin nada de nada. Moito traballo e pouca cousa. Isto nada. Xa non deberan de haber aberto, pero nada, pouco. E máis hai moito morto. A meixa e todo, pouco, Podía ser mellor, pero bueno, bastante ben. O pouco collémolo da japónica máis do berberecho, penso que tamén, a fina non, pero bueno, bastante ben. Sempre hai quen aporta unha visión máis optimista, polo que dende a confraría confían en poder seguir a traballar un mes para estirar o que queda de campaña. Traballar un mes se nos deixa a chuvia, porque igual hai que parar algúns días se chove moi intensamente, e cerrar a campaña dentro dun mes aproximadamente e empezar a outra en setembro. A mediados de marzo botará o peche unha das peores campañas que recorda o opósito noiés, marcada pola escaseza de recurso, a caída da demanda e a baixada dos prezos por mor da pandemia. E seguimos a falarlles do mar. A Xunta abriu o prazo de matrícula para os exames das titulacións de mariñeiro pescador, patrón local de pesca e patrón costeiro polivalente. Os interesados en concorrer ás probas ordinarias de carácter libre dispoñen de prazo ata o 15 de marzo para formalizar a matrícula a través da web da Consellería do Mar ou ben de xeito presencial en calquera dos 3 centros onde se realizan as probas: a Escola Oficial Marítimo Pesqueira de Ribeira, o Instituto Politécnico do Atlántico de Vigo e a Escola
Escola Náutica de Ferrol. Unha vez finalizado o prazo de solicitudes, publicarase a listaxe de admitidos na web da Consellería do Mar e no taboleiro de anuncios de cada centro, dando un prazo de 10 días para reclamacións. Os exames vanse realizar entre o 26 de abril e o 4 de maio, de xeito simultáneo nos 3 centros galegos. Máis cousas, a Deputación da Coruña financiará a creación de preto de 600 postos de traballo nos concellos da provincia. Entre os principais beneficiarios do programa PEL Concellos salientan a Pobre Rianxo, que recibirán as axudas máis cuantiosas. A Pobre Rianxo, con 104.000 euros, son dous dos municipios non só da comarca do Barbanza, senón de toda a provincia, que recibirán as axudas máis cuantiosas para a contratación de persoal no marco do programa PEL Concellos da Deputación da Coruña. A Administración Provincial habilitou este ano o dobre de fondos que en anteriores convocatorias. Cun orzamento total de 6 millóns de euros, os 82 concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia poderán contratar persoal para servizos municipais. Ademais da execución de obras, os traballadores poderán prestar servizos de protección de saúde pública, así como de conservación, mantemento e vixilancia de centros educativos. Na comarca do Barbanza crearánse un total de 54 postos de traballo. Noia acometerá a contratación de 11 traballadores cunha axuda próxima aos 100.000 euros, seguido de Lousame, que creará 8 novos empregos grazas a unha subvención de 63.000. Muros e a Pobra contratarán 7 peóns cada un, mentres que en Outes e en Rianxo ofertaránse 6 prazas respectivamente. Boiro contará con 5 novos traballadores e Porto do Son incorporará 4 persoas á súa plantilla. O importe total das subvencións destinadas á comarca achégase aos 750.000 euros. Cambiamos radicalmente de asuntos. Alumnos do Obradoiro do Hostalaría do Salnés bótanse á rúa. Ante as restriccións que impiden organizar as súas clásicas degustacións, decidiron crear unha xira comarcal con show cookings polos distintos concellos, botando man de produtos de proximidade. A súa idea é organizar a actividade en lonxas ou portos para que os espectadores poidan ver o seu traballo con todas as garantías. Se Mahoma non pode ir á montaña por mor das restriccións sanitarias, a montaña vai a Mahoma. O alumnado do Obradoiro do Hostalaría do Salnés vai se embarcar nunha xira comarcal con show cookings nos que amosarán o seu traballo. Pensamos en si non poden acudir aquí as persoas a ver que traballo facemos e degustar as nosas elaboracións, ser nós os que salgan á calle. A súa idea é percorrer a xeografía do Salnés facendo paradas en lugares emblemáticos, entre eles lonxas e portos. Temos espacios de litoral moi diversos, moi bonitos, e centrámonos un pouquiño no que son os portos, as lonxas, pero tamén queremos dar cabida ao que é interior, aos nosos concellos da mancomunidade, como pode ser Meis, Meaño. Porque sexa da costa ou do interior, en cada lugar hai algo especial que levar á boca. Iso sí, en cada caso, o prato reinventarase co toque propio do Obradoiro. En función do lugar que nos encontremos, tanto pode ser no rural, no interior, como na costa, cos distintas cofradías, pois nada, pois saber que peixes ou que mariscos podemos elaborar, ou se estamos no interior, pois mirar con que carne, con que legume, o sea, é un poquinho a idea que tenemos. Ademais, queren maridar as súas creacións con propostas moi orixinais. Igual nos decantamos máis por hacer algún cóctel fácil, que tamén la gente pueda, ¿sabes? Luego hacerlo en casa, buscar cosas fáciles que la gente le sea fácil luego de hacérselo en casa y apropiárselo, por decirlo de alguna manera, que podamos transmitirle cómo se hacen. Para levar a cabo esta xira gastronómica, no Obradoiro van preparar un espazo móvil con pantallas para que o público poida seguir a elaboración dos pratos. Montar unha pequena carpa e ao mesmo tempo dentro desa carpa pois que haxa unha instalación cunha cámara donde o público asistente poida ver como se están desarrollando as elaboracións e despois tamén vamos a proyectar a receta porque nun primeiro momento pensamos en entregala en papel, pero bueno, todas as precaucións son poucas, entonces que lle permita pois, sacar unha foto co móvil da receta dos produtos que estamos elaborando. A actividade está pensada para un público aberto. A súa intención é arrancar o percorrido pola comarca en canto as restriccións sanitarias o permitan. Entre as paradas que xa teñen en mente, Sanxenxo, Portonovo, O Grove, Cambados, Vilanova, Vilaxoán, Vilagarcía, Meaño, Meis e Ribadumia. E os comerciantes de Pontecesure xa teñen o gañador da primeira campaña de fidelización posta en marcha polo comercio local. O agraciado foi Manuel Lafuente, que se facía co amplo lote de premios deste primeiro sorteo. Un almorzo para 2 persoas, un ramo de flores ou unha noite de hotel proporcionados polos establecementos tesureños son algúns dos servizos dos que poderá gozar este veciño da localidade. Pechada a campaña do Día de San Valentín, os comerciantes comezaron agora a do Día do Pai. Os establecementos
estabelecementos sortearán entre os seus clientes 5 vales de compra de 20 euros cada un. O sorteo vai ter lugar o vindeiro 18 de marzo. E a pesar de todo, estamos no Entroido. A Asociación Amicos non perdeu a ocasión de celebrar a festa por todo alto no seu centro integral, onde acolleu un concurso de comparsas moi especial no que se deron cita as temáticas máis variadas. Os participantes desfilaron coas súas mellores galas ante o exixente xurado que finalmente outorgou o premio á comparsa do Rei León. O mellor disfraz individual foi o de Candelabro de La Bella e la Bestia. As medidas de prevención sanitaria obrigaron a que o desfile se fixese en público e separado segundo as aulas burbulla. Aínda así, para darlle ambiente, colocáronse cadeiras baleiras coas fotos dos compañeiros. Ademais dos integrantes das comparsas, todos os traballadores e usuarios disfrazáronse para festexar este Entroido tan atípico. Bueno, pois neste Entroido tan atípico tampouco as rúas de Pontevedra van se encher de festa nin de disfraces, pero iso non quere dicir que non haxa troula. A comparsa Os do Valdo Lérez publicou nas súas redes sociais un vídeo para alegrar os veciños, unha murga que soa ao ritmo da canción Quiero de Julio Iglesias. Con eles rematamos por hoxe as novas do día. De contado chega a información do tempo, e iso, gocen do Entroido. Mandarlle un trajo e un conto botar. Pero este ano non é carnaval, Rabachol queda solo no seu pedestal, botaremos de menos